Que bo rapaz é Vicente, cando dorme. Ben, despois do nivel que mostraron os meus colegas, espero non facer moito ridículo, cubrir as expectativas. En calquera caso, eu veño falar do meu libro, como diría o outro. Veño falar do meu bendito oficio, facer algunhas reflexións sobre el. Espero que entre todos me axudedes. Antes de comezar, teño que facervos unha confesión. Eu son un privilexiado, sí? Son un privilexiado. Teño a fortuna de dedicarme a unha actividade que engloba tres das miñas paixóns: a artística, a lingüística e a docente. En algún lugar tería que ter un mando a distancia. Porque quero comezar precisamente por esta última faceta, a docente. O primeiro que lles digo aos meus alumnos da especialidade de dobraxe da Facultade de Filoloxía e Traducción da Universidade de Vigo é o seguinte: que facemos os actores de dobraxe? Os actores de dobraxe non temos que dobrar bocas, temos que dobrar estados de ánimo, temos que dobrar sentimentos. E para falar de sentimentos, eu creo que ninguna lingua é mellor que o galego. Bueno, a ver, seguro que as hai. Eu non as domino aínda. Todo se andará. Como o tempo non é moito, sigo sen o mando a distancia, como o tempo non é moito, obrigado. Vou vos dar algunhas pinceladas históricas para introducirvos no que foi e no que é este oficio. A traducción audiovisual é tan antiga como o cine, e a dobraxe tan antiga como o cine sonoro. Seguramente moitos non o saiban, ou casi ninguén o sabe, pero, por exemplo, Luis Buñuel dedicouse á dobraxe. Foi director de dobraxe en Madrid, na República. Os grandes actores americanos, todos os grandes actores americanos, foron e son expertos actores de dobraxe. Non hai máis que ver as películas americanas de animación en versión original para ver que son verdadeiras obras de arte. En Galicia, debo dicir que os comezos tiveron luces e sombras. A dobraxe en Galicia naceu da man da recén creada Televisión de Galicia e, desde o meu punto de vista, tivo tres problemas fundamentais que fixeron que creara certa controversia a dobraxe neses primeiros tempos. O primeiro foi a falta de tradición no sector e a falta de actores especializados na materia. O segundo problema, creo que foi a desafortunada elección, en moitos casos, de actrices e actores sen unha pericia e unha capacitación suficiente no manexo do idioma, que daba lugar a unha oralidade que resultaba allea ao universo do espectador galego falante e galego ointe, sobre todo. E a terceira, algo que xa se repetiu aquí polos meus compañeiros, os prexuicios que había para que a Canle, para que a Televisión de Galicia emitira todos os seus contidos en galego. Porque quen non tivo un amigo que se lle chegou e lle dixo: é que a min iso de que os vaqueiros falen galego, eu non o acabo de ver. Eu sempre lles dicía: home, claro, os vaqueiros no lexano oeste americano sempre falaron castelán. Era difícil convencelos, pero, pouco a pouco, tanto pola exixencia da Televisión de Galicia como pola evolución e a mellora do propio sector, a dobraxe convertiuse, desde o meu punto de vista, nun elemento comunicador e divulgador do idioma sen igual. Ao mesmo tempo, o sector forneceu de actores de gran valía e de gran talento o sector audiovisual galego, que durante moitos anos foi senlleiro e tivo moita relevancia a nivel nacional.
María Pujalte, Mabel Rivera, Laura Ponte, Luis Iglesia, Antonio Mourelos, Tacho González, Monti Castiñeiras, César Cambeiro, e o reputadísimo, queridísimo e sempre pouco recordado Roberto Vidal Bolaño, son unhas mostras do talento que a dobraxe deu, que pasou pola dobraxe e que forneceu o audiovisual galego da calidade que eu creo que ten agora mesmo. A aceptación por parte de todos os espectadores de que todos os contidos teñen que ser en galego e o uso correcto do idioma converteuse nos dous puntos primordiais de traballo de un grupo de directores de dobraxe deste país, entre os que eu me incluo. O perfecto dominio do idioma pasou a ser unha cualidade indispensable para acceder a determinados papéis e para poder formar parte de determinadas producións. Así, a perfecta acentuación non só das palabras, senón das frases, a entuación, a prosodia, a correcta pronuncia dos encontros vocálicos, coa resolución axeitada, que non é doada para a xente que non domina con pericia o noso idioma, a correcta execución de determinados fonemas que teñen que soar nítidos e claros, a N velar, a X, todo iso converteuse en algo indispensable para poder traballar neste oficio, cubrindo os estándares de calidade que algúns actores exiximos. Todo iso, desde o meu punto de vista, creo que contribuiu ao enriquecimento do idioma, á súa normalización, á súa normativización, a chegar aos máis novos, aquí creo que temos algún exemplo, ao manexo do idioma, cando o Xabarín Club era o que era, e a prestixiar o noso idioma, porque a xente vía que en castelán había unha canle que emitía Dallas, ou emitía Son Goku, ou emitía O Príncipe de Bel-Air, en galego tamén. Temos o mesmo dereito, e tiña o mesmo dereito miña nai a escoitar en galego unha película que tiña unha persoa en Oviedo. Polo tanto, creo que ese traballo foi unha obra da calidade que a dobraxe foi collendo co paso do tempo. Claro, vos diredes, hasta que punto a dobraxe contribuiu a iso? Contribuiu na medida en que tivo espectadores. E como se teñen espectadores? Facendo produtos que se recoñezan, facendo produtos que reúnan algo do que nos levamos. Sin Chan é Sin Chan en Galicia pola dobraxe. Eu que habín en xaponés, que habín en español, que habín en inglés, que habín en catalán, que habín en euskera, debo dicir que non hai color. Está mal que o diga eu, pero non hai color. Como esa, moitas máis series das que se emitiron na televisión de Galicia. Eu teño a fortuna de que de vez en cando pois recibo cariñosas mensaxes, correos, cartas, na que che din que lles gusta o traballo que faz, que che dicen, é que parece que falan eles. Iso ten que ser dificilísimo. Doado non é, xa vos lo digo eu. Doado non é. Pero nós somos actores especialistas. Dedicámonos a iso. E temos como único propósito que todos falen galego. Iso é o que nos move. Ese señor é inglés. Eu tive a fortuna de traballar cos mellores daqui, xa vos nombrei, cos mellorísimos. Pero tamén traballei cos mellores de alá, pero de moi alá. Ben Affleck, Hugh Jackman, Alain Delon, Daniel Craig. E cando dobras a grandes actores, a verdade é que o teu traballo luce máis.
queda máis bonito, dá gusto ver as películas, e parece que as dobras mellor. Nós nas salas de dobraxe competimos cos actores, Sí, botámoslles un pulso. Eu con este en todas as películas. Dígolle, veña Daniel, vamos alá, que non se diga. Ti en inglés e eu en galego. Ti serás James Bond, pero eu son do Valadouro, Ojo. Normalmente empatamos. El pon a cara e eu poño o galego. Co paso do tempo, non todo foren luces. As sombras tamén chegaron. A crise e a política discutible dos nosos gobernantes reduciu de xeito notorio os investimentos no audiovisual e reduciu de xeito notorio os investimentos en dobraxe. Ao mesmo tempo, o cine e as series foron postergadas a horarios secundarios con menor capacidade de público, a unha da mañá a xente durme. As series de animación, aquí hai xente nova que seguramente os saberá, aparecen en moitos casos como primeira versión en inglés, tendo ti que ir manexalo aparatiño para poñelo en galego. Así vamos mal, meu rei, vamos moi mal. A primeira opción aquí sempre ten que ser o galego. Non nos poden poñer unha serie en inglés e despois ponlle tú, sintonízalle ti o galego. Nos, desde a dobraxe galega, pedimos que esa situación se revirta totalmente. Creemos que somos unha ferramenta práctica sen igual. Chegamos a todas as casas. Podemos chegar a todos os nenos. A todos os nenos e non tan nenos. E ao mesmo tempo, temos a capacidade de introducilos no uso do idioma. Temos tamén a capacidade de sonorizar videoxogos, aplicacións, audiolibros, cine de exhibición. Cine de exhibición. Cando se exhibe unha película en galego é de tapadillo, é porque está subvencionada na sala Numax que está aquí ao lado. Para todo Galicia. Eu a última que dobrei de cine para exhibición só se emitiu nesta sala. Está o meu fillo aí que me pode dar a razón. Mas che vale. Entón, creemos que esas son situacións totalmente reversibles. O que se falou antes, aproveito a magnífica coincidires comigo intervención dos veciños de Negreira, porque eu vivo en Ames, entón. Foi fantástica, debo dicilo. Nós creemos que temos un colectivo de actores coa capacitación suficiente como para que todo o que se poida oír en galego o fagamos. Eu teño que recoller as palabras dunha profesora da Universidade de Santiago de Compostela, boa amiga, Elisa Fernández Rey, que dixo públicamente nunha charla fai un tempo, que non se lle ocorría nada mellor para iniciar a alguén no uso do galego que vise algunha das series de animación da galega. Para nós iso supuxo, claro, un respiro que alguén te apoie desa maneira. Pero non só a animación fixo floreceu no uso do galego. Eu creo que tamén as series para adultos tuveron certo prestixio. O Príncipe de Bel-Air, que tuven a sorte de dirixila, Son Goku, que tiven a sorte de dobralo, Pulp Fiction, que tiven a sorte de dirixir e da que me recordan moitas veces os espectadores que lles gusta bastante, James Bond e a Nani. O señor Sheffield sempre terá no meu corazón un sitio especial.
Eu fixen ese personaxe cun cariño inmenso e teñolle moito cariño. Realmente é o personaxe que máis cariño lle tiven sempre. Son Goku tamén, por suposto. E tantos actores de dobraxe, tantos actores internacionais que falan galego gracias aos meus compañeiros e a min. Ostra, pensei que apagara o móvil. Teño unha chamada do Xapón, arredemo. Diga. Home, Sinchan, que? Que sorpresa, como sabías que estaba aquí? Sí, aquí cantándolle a cabeza un pouco. Sí, con os amigos. Contame. Ajá. Moi ben. Pois nada, xa lle lo digo. Veña, pasou ben. Vale, dalle saúdos a Son Goku, que senón ponse... Vale, veña. Chas. Ai la lelo, ai la lalo, galego hai que falalo. Chas. Ai la lalo, ai la lelo, que meu teño que defendelo. Chas. Falo galego porque quero, porque me gusta, porque me peta. Falo galego porque sí. Chas. Porque me sae galí. Vivo de dentro, e se non o digo revento. Chas. Que pon. Era Sinchan. Falamos moi a miúdo. E como sabía que estaba aquí, chamoume para que vos recordase varias cousas. Que está moi orgulloso de falar galego, me di. Que presume diso alá por onde vai. Que lle din que é no idioma no que máis gracioso está. E que ainda hai moitos adolescentes, menores, adolescentes e non tan nenos, que lle din que case fixo el tanto porque aprendese e utilizase o galego como os propios mestres da escola. Nós temos en Sinchan un aliado incondicional da lingua. Os actores de dobraxe estamos ao servicio dun idioma, ao servicio dunha lingua. No nome deles, grazas.